O termo realidade aumentada sona a ciencia ficción cyberpunk e nos trae recordos de cyborgs e de Terminators. Pero para nada. A realidade aumentada é unha axuda visual, sen máis, e nos pode servir, entre outras cousas, para facer o Camiño de Santiago. Layar é unha aplicación de realidade aumentada que podes descargar na páxina do Xacobeo e que amosa información sobre o Camiño de Santiago, engadindo no teu móvil datos xerados por ordenador en tempo real sobre as imaxes do mundo auténtico que che rodea. A aplicación combina a utilización de GPS, o compás digital e a conexión a Internet. A aplicación toma os datos, procésaos e ofréceos despois na pantalla mesturados con imaxe real. Información sobre rutas, albergues, puntos de interese, monumentos, informacións de todo tipo para non perdelo o bo paso e o bo camiño. Para utilizar a aplicación é preciso dispor dun smartphone con Android ou ben dun iPhone e que conten con GPS. Para acceder precisas darte de alta na páxina do Xacobeo ou premer no teu buscador Atopa o teu Camiño de Santiago dende o móvil, seguindo despois as instruccións para a instalación. As instruccións de uso desta aplicación rematan explicando que facer en caso de que te quedes sin conexión. Xa sabes, o de saír, volver a entrar, volver a instalar, todas estas cousas. Pero tampouco estaría de máis que lle preguntases a calquera que vexas polo camiño. Así falas coa xente.